Imaxes espectaculares as que deixou a baixada de centos de cabalos desde o monte ao centro de Mondoñedo. Unha tradición inigualable que se leva repetindo máis de 8 séculos de vida. Son as San Lucas. É como facer un San Fermín pero con cabalos, vale? Con máis distancia e sobre todo a beleza de ir ao monte, ver ese ganado que está xuntado nun curro e empezar a baixar. Entonces, claro, o que é a baixada desde o monte hasta o casco urbano de Mondoñedo son aproximadamente 10-12 kilómetros que lles leva 1 hora e 45 minutos. Os xinetes coas bestas percorren as rúas mindonenses co trote como banda sonora sobre os adoquines da antiga capital do Reino de Galicia. Un espectáculo que se puido seguir este ano sen moverse da Praza da Catedral grazas á colaboración da Fundación Ticoa Organización. Instalamos unha pantalla xigante e íbamos lanzando clips de 1 minuto e medio, 2 minutos de diferentes puntos da baixada hasta o que é chegar á Praza da Catedral. Que consigues con eso? Vas xuntando xente na plaza, vas tendo afluencia de público e cando chega, pois eso é apoteósico. Outro dos episodios de historia ofrécese no Campo dos Paxariños. É a gran feira cabalar con 858 anos de vida, a máis antiga de Galicia. Antiguamente eran corredoiras e había que traelas polos camiños. Xuntábase xente, había máis xente que agora, xuntábanse, viñan 30 ou 40 ou 50 paisanos con 200 ou 300 bestas pa aquí. Neste vaivén de gandeiros, tratantes e curiosos, séguense a manter algunhas tradicións vivas como a negociación. Canto me das? 1000 euros, me cago en. Vouche sacar 200 euros. Ese é o de sempre. O de negociar é o de sempre. O tire e floxa, eso témolo sempre. As bestas de vida hai que miralas moito. É que non teña 20 anos. É que non teña 20 anos. Porque as de 20 anos son boas para as mulleres, pero para as bestas non. Aquí búscase comprador a toda costa. Nos, de feito, non fumos menos. O cómpreme este que é moi formal, é moi legal. Pode montar, pode facer traballar incluso con ela e tal. Tiña que comprarma. E non porque fora cara, que levábamos 2 por 1. Esta quero por ela máis pola cría, quero 900 euros. Senón porque nos tempos de agora a maquinaria e os avances tecnolóxicos mudaron moito as cousas. Cambiou muchísimo, isto hoxe non vale nada, isto nada. O ganado baixou máis do doble da mitad, hoxe nada. Antiguamente o que tiña 10 ou 20 bestas vivía delas. E hoxe fan falta para vivir delas 300, e non se vive. Pois xa empezaron con un abuelo meu. O abuelo meu que foi tratante, xa é un abuelo, despois meus tíos, e despois... Agora vindo eu, que da familia non quedo máis que eu que siga algo neste trato. Moisés é un dos poucos novos que continúan neste oficio. Trouxo para a ocasión nada máis e nada menos que 200 reses. Leva o facendo desde os 6 anos. Cheguei do colegio, foi un cabalo e marchei e metíme no medio deles e vim. Sabe que non é o mellor momento, pero cree que o cabalo aínda lle queda moito por dicir como produtor cárnico. Iso sí, en Galicia aínda falta confianza. É moi bon para xente deportista e xente que ten problemas de diabetes e de todo eso, recomendalle carne de cabalo. A xente está mentalizada que é un cabalo que non se pode comer e non o come, non entendo por qué. Pero aquí en Galicia nunca foi por eso, aquí máis ben é carne de porco e a xente tírase máis ao porco. En cambio, hasta a zona de Francia, os Pirineos, Valencia, Barcelona por aí, dedícanse máis a carne de potro. A carne de potro por aí vaise vendendo bastante ben. O que non decae nesta feira é a tradición e aínda que a venda sexa maior ou menor, a afluencia de xente e gando segue a situala na número 1. Moita afluencia de gando cabalar, hai aproximadamente máis de 500 cabezas de gando, o cal sigue sendo unha das feiras por excelencia de Galicia. Veño todos os anos, levo moitos anos, que eu xa teño moitos anos, veño sempre trae algún cabalo e veño dar unha volta. Hai moita xente, sí, sempre moita xente, así é. Venimos a dar un paseo e a comer el pulpo. Moi seguidos foron tamén os campeonatos, os concursos morfolóxicos e de doma. En o centro mindoniense, rúas abarrotadas nos 5 días de festa, tanto nas actividades polo día con bailes e pasarrúas, como nos eventos máis clásicos. Xa casi pensando no 2016, nos 860, que é unha cifra redonda, e nada, seguindo levando isto con moito esforzo e sacrificio. Outro dos platos fortes do programa foi o cartel musical, con actuacións estelares como a do vasco, Kepa Junquera.